No Barbanza, a compra dunha vivenda estase a converter nun proceso cada vez máis longo e complexo. Se fai anos era común que as persoas puideran adquirir a súa casa alrededor dos 30 anos, agora a realidade é ben distinta. A idade media para facerse propietario nesta comarca supera os 49 anos, unha cifra que xa se afasta da media galega e estatal e que reflicte as dificultades económicas que moitos veciños teñen que afrontar. En localidades como a Pobra ou Muros, a idade media para adquirir vivenda xa supera os 50 anos, e en Rianxo e Porto do Son chega ata os 52 e 55 respectivamente, cando non fai moito xa podías adquirir entre os 30 e 40 anos. Cando la compré tenía 26 años. Depende do, claro, o traballo, o sueldo e os contratos, pero hipotecándose moito, claro. Creo que son moitas razóns, moitas pero posiblemente ese é o momento económico global. Isto non é un problema de Ribeira, nin de Galicia, nin de España, é un problema global de economía global. Así mesmo, hai quen puido adquirila fai relativamente pouco. Pois a pandemia fai no 2020, teño 41, pois resta 40, no, 37, 38, por aí. Desde fai un ano, para nada. As cousas tiñan que ir máis fáciles para todos, porque isto non ten ritmo de vida cada vez peor, porque un alquiler non se pode coller, unha vivenda non se pode comprar. Entonces non sei. A situación tamén afecta ás condicións das hipotecas. Se antes era habitual que as familias fixeran fronte a prazos máis longos e con menos requisitos, hoxe en día os bancos exixen un maior esforzo. Prazos de amortización máis curtos e un 30 ou 40% de entrada, algo que limita as opcións para moitos compradores. Puedo decir que el otro día un amigo de mi hijo, un compañero de estudios, compró un piso y eran 30 años de hipoteca. Y lo hablábamos mi hijo y yo y decíamos, Dios mío, 30 años de hipoteca, lo que puede pasar en 30 años, santo cielo. O sea, está muy difícil. De igual maneira, hai unha opinión común nas rúas ante a imposibilidade de adquirir unha vivenda, o mantemento de salarios baixos mentres os prezos aumentan sen parar. Non é moi fácil, non, os prezos están moi arriba, os sueldos non chegan, isto está moi achicado. Nos compramos con moitísimo traballo. Imposible, porque los precios son altísimos, los sueldos son bajos. Porque se ven os sueldos que hai e se ven os precios ao que están as cousas. Miras para os precios que teñen aí mismo os ojetes dos nenos e diste é mellor non ter fillos porque como lle teñes que comprar un xojete xa non che queda para comer. Vamos a ver, pois cando me casei sobre os 30 anos, pois eu pensei que todavía estaba máis lonxe dos 49 anos. E aínda que algúns veciños senten que a súa opción de ter vivenda propia se afasta cada vez máis, tamén hai quen, a pesar das dificultades, segue a manter a esperanza de que un día volva a cambiar as circunstancias. Sí, normal, pero bueno, a xente xoven tamén debería de ter tamén un pouco máis de axudas para poder independizarse e poder, ainda que xa comprar un estudio pequeniño, pero claro, é moi difícil, é complicado. Me lo creo, me lo creo. Por desde fai pouco temos a propia, sí. O futuro do mercado inmobiliario no Barbanza está marcado por incertezas, pero o que está claro é que hoxe en día a compra dunha vivenda require moito máis esforzo e tempo que fai unhas décadas.